Eu son Pilar Fargas, son médico, nai de 2 fillos, en este momento avoa dun neto e son a directora de Cáritas Diocesana de Santiago de Compostela. Como me describe a xente? Tiña que preguntar, pero eu creo que son unha persona traballadora, emprendedora e solidaria. Sen dúbida, Santiago de Compostela é a cidade onde máis tempo invertí traballando. Ademais, foi a cidade dende a que traballei nos momentos máis importantes da miña vida profesional, como directora xeral de Saúde Pública e como conselleira de Sanidade da Xunta de Galicia. E agora é a cidade dende a que estou a traballar na dirección de Cáritas Diocesana de Santiago de Compostela. A oportunidade de dedicar a full time en la xornada completa a unha actividade tan trascendental como é a actividade social da nosa Igrexa. Tive a oportunidade de ser profundamente feliz nesta terra, por lo tanto estou profundamente agradecida. Este recoñecemento para mí foi especial e foi unha sorpresa. Ten unha significación moi importante como muller traballadora, muller emprendedora e muller solidaria. E creo que sobre todo é o recoñecemento palpable da actividade social e a presencia sempre no contexto de situacións difíciles ante as persoas traballando coas persoas con necesidade da Igrexa compostelana. Teño moitas mulleres moi significadas na miña historia, pero é verdade que hai unha, a miña nai. Sen dúbida foi a muller que me ensinou que ser feliz, que ser libre, que desenvolver a miña vida, a miña profesión era importante, que ser nai é o mellor que se pode facer para unha muller. E foi unha muller emprendedora, intelixente, traballadora, de unha fe profunda e, sobre todo, unha confianza profunda nos seus fillos. Hai unha frase importante na miña vida. Ensinoume a miña nai: onde tes o teu tesoro, ali está o teu corazón. Un consello para as mulleres do futuro: que se sintan libres, que se sintan constructoras da súa propia vida, que non teñan medo, que non sigan consignas, que sepan que elas son as súas propias constructoras, elas son as que fan a súa propia vida, o seu futuro. It's